Hoxe é o primeiro día de noviembre, e xa estamos pasados mediados de noviembre, que deixa de chover en un mes aquí na nosa terra. E como había moitísima xente que me dixía que era imposible que pudera plantar en este mes e con estas chuvias que afogaban na súa horta, eu que sei, como vos digo sempre, cada horta é un mundo e cada terreno drena dunha maneira diferente. E nós estamos a plantar os allos, verdad, Lolo? E máis imos a plantar as patacas porque xa están jomadas, as patatas de sedo. E ímolas a plantar porque xa que nos deixa o tempo. Mirade que soltiña está a terra. Sí que está, sí. Está moi bonito. Está bonita, está mollada. Bueno, pesada. Pero enxoita. Pero xoita. Mamá sempre di que non sabe onde ten o riñón. Ai, non. A que non sabes onde está? Non teño. E se non tes, pois ao mellor non tes, Claro. Porque nunca che doeu. Ai, non. Nunca supo onde o tubo. Nunca na vida. Nunca supo onde tuvo o riñón. Tiña andado con cargas, Con cargas. Con cargas na cabeza, cargas no lombo. Non, máis nos brazos. Mais nos brazos. Moitos quilómetros a andar. Descalza. Descalza. De noite. Pero moitas veces. E ten o riñón abaixado e non sabe onde o ten. Non? Por riba das cachas. Cajo no mundo. Vou vos enseñar como plantamos os allos. Temos aquí, ves? Os alliños elefante. Mirade que boas cabezas, vedes? Cabezas non, dentes. Hai que escoller os máis guapos. Home, os mellores. Estes grandes, a ver, miramos. Mira. Estes son grandes, ves? Sí. Hai que botar borralla. Perfecto, está mallado. E agora facemos os buratiños. Ben feitos. Olha, tem que tirar os... Ai, só perfeito. Que a cabeciña para arriba ou para baixo, mamá? Home, a cabeça para arriba sempre. É. Este cu para baixo, a cabeça para arriba. Ai, que non sabe, Bueno, amigo. Home, a ver. Xa. Mira que encartas, Como é logo? É así, moi ben. A ver, que queres? Que lle enseñes como se poñen, para arriba ou para baixo. Para arriba, así que a cabecinha para arriba, esta raizinha para baixo. Alguns non teñen raíz, pero Xa valen terán. igual, A terra está moi boa, está pesada, pero está... Pois o que leva moi chovendo un ben, moi mes. ben. Está moi ben, moi ben. Pois o que leva chovendo un De mes. verdad, Pero entendemos pero ándanos a terra, ándanos genial. Mira, Anda- ahora coño, que miñoca hai aquí, mira para aquí. Si, dale, chapa un jaliñón. Ai, pobre. Churra, Churra. Ñongo, Outra si non. de un solo bocado. Mira, miña filla que dentes, xa valen para comer. Tamén vale para plantar. Si, mellor. Os máis grandiños para a terra e os máis pequeniños para comer. Home. Está bonita. Está bonita, tamén ti estás bonita. Dicen-nos do Porto. Home, tin caluria que a carre segura. Que dixestes? Venga, contame, que non me contastes nunca. Contame. Cando pinca-lo moco, tin caluria que as carnes segura. Pincaluria. Só aquela aí vai. Pincaluria que es carne segura. Claro. Joder, que significa eso, mamá? Ou non sei. Tú me dirás, hai que ir ao dicionario. Vai a outra amiga. Vai para lá, que non hai máis. Veña, fora. Viñeron pondo a mí, que vayan pondo aquí, Ana. Joder. Mira que miñoca, mamá. Onde está? Aí. Mira. Toma. Toma, churras. Bueno, abrir a mesa, fais un rejo ancho, despois de ter aquí cavado. Primeiro hai que pelar. Hai que pelar para enterrar e despois. Sí. Dille, Lolo, como é? E despois levantar a mesa, claro. Primeiro pelar e depois levantase a mesa. Sí, No fundo que sea para que quede a terra de riba, a que estaba abaixo. claro. É así a idea, sí.
Outros que eram para comer, faz uma tortilha de dias. Não me passa, tem que confessar. Mano, aqui temos as Mira, baloquinhas. deixa agora está para anciana. Assim? Claro. Então, vês? Desde lá, vai-te rapaça, vai-te. Estás aqui do teléfono, não faço outra cousa. Ou não, Hombre, trabalha rapaça. passa para trabalha. apanhar. Trabalha para comer. Sim. Entre colher no colo aos meninos é atender ao teléfono, eu já não faço nada. Pois não tem razão. Eu não pode ser assim que hay que trabalhar rapaça. Hai que trabalhar Ela máis. leva aqueles animais quando tinha. Eu só não os quero ali. Está passando para cá. Vamos, chefe. Que te van? Risto. Que te van? Mira para ali. Eu vou levar com a coisa, vai para o puxeiro. Para, coño. Que acabo de plantar os babóns. Acabo de plantar os babóns. Nada, é uma festa. Estes são pelechos. Acabo de plantar os babóns aí a prova. E viñeron as galinhas a São ricas. cavar. Iso foi porque non cavastes ben. Já. Se cavaras ben, xa non cavaban as galiñas. Home. Sai para lá aqui também. Venha para fora da casa. Estar veio todo mundo á vella, re Dios, deixa de a sola. Dádelle patatas e unha lagoña, listo. Sim, já está. Fora. Bueno, ala, dille hasta logo. Olá, fora da casa.